Satisfacción en Rianxo ante o anuncio da Consellería de Sanidade do inminente inicio do servizo de hospitalización a domicilio no municipio. Dá así resposta ás demandas dun grupo de veciños que iniciaron unha campaña para reclamar a inclusión do Concello no programa ADO. Por fin, grazas tamén ao impulso definitivo que tuveron un grupo de mulleres, Sociedade Civil Rianxeira, que pelexou, que traballou en buscar unir os esforzos, que colocou pancartas, que se entrevistou, que mandou sinaturas, e todo iso, todo ese ambiente, puxerou unha vaga de xustiza, eu creo que para o noso concello, un servizo que, desde logo, é querido, oxalá non sexa moi usado, porque sempre é indicativo de que hai unha problemática complicada e difícil, pero sí que a xente de Rianxo que poida beneficiarse del que se aproveite. A xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza confirmaba ao alcalde que comezaría a prestarse a principios de marzo. Recibíamos a chamada de confirmación da xerencia do Sergas, da zona sanitaria de Santiago Barbanza, Eloína Núñez, e donde tamén pois un pouco deille o agradecemento porque se chegue a bo porto esta iniciativa que permitirá que a partir xa de primeiros de marzo pois teñamos disponibles o servizo de maneira coordinada co centro de saúde de Rianxo, pero como todos queríamos, un servizo moi valorado, moi profesionalizado, moi de calidade. E queríamos que, evidentemente, as poucas familias que poidan acceder a él por parte de Rianxo que dispoñan del para unha mellor atención dos seus parentes. Sanidade cumpre así co compromiso adquirido de xeito unánime polo Pleno do Parlamento para implantar o ADO en Rianxo ao longo do primeiro trimestre deste ano.